agradecer a organización, felicitar e agradecer a organización destas xornadas que xa cumpren a 11ª edición, Xornadas de Historia e Arte aquí en Porto do Son, que neste caso, creo eu, que este ano deron o cravo, como ben dicía Patricia, non só polo que ela comentou, senón tamén por dedicarlle á antropoloxía. Eu creo que a antropoloxía é a ciencia do pasado, do presente e do futuro, ¿verdad? Porque neste momento no que adoitamos dicir que estamos un pé no abismo, porque non sabemos moi ben cara onde imos, se cadra sabemos incluso máis de onde vimos, eu creo que esa ciencia holística, non, que é a antropoloxía, pode darnos moitas claves e axudarnos como guía, non, en todos os seus saberes, que son tantos, que son todos, poderíamos dicir, para avanzar, non, para evoluir. Grazas moi especialmente e moi concretamente a Mariño e a Patricia, non, porque foron eles que me convidaron a estar hoxe aquí nesta Casa da Cultura, a que eu lle teño tanto aprezo, porque foron moitas as horas que pasei aquí con Alfonso Costa, o autor da cúpula e o autor das pinturas laterais, non? Xa que logo coñezo ben este sitio, podería dicir que palmo a palmo, e sinto-me hoxe especialmente privilexiada por poder comunicarme con vos, porque a poesía é fundamentalmente unha comunicación, non? Que pinta hoxe aquí a poesía? Sempre os poetas nos vemos na obriga cando estamos entre sabios doutra índole de xustificar por que a poesía. O outro día estaba a falar con un home moi novo, con un rapaz que eu creo que vai ser o Gamboa galego, Lois Agrelo Arxóns, un grande poeta que axiña que seguramente pronto o coñeceremos publicando, e el dicía que a poesía era algo realmente inútil. E é inútil, efectivamente, todo aquilo valioso, certamente valioso, é inútil no sentido de que non é instrumental, de que non é crematístico, de que non serve para cotizar en bolsa. Pero, non obstante, é fundamental para vivir. Porque, como dicía un filósofo, Gastón Bachelard, o filósofo da imaginación, a poesía é o reino do sentido. A linguaxe é o reino do sentido en xeral, pero sobre todo a poesía. E seguramente o sentido máis profundo da vida humana é sentir. Porque sentir calor, sentir frío, sentir desamparo, todo iso é síntoma, indicio ou aviso de algo importante para sobrevivir. Igualmente, é importante saber que sentimos, que complexo emocional somos, como nos manifestamos, para saber como podemos avanzar, como podemos, en definitiva, ser felices. Eu, habitualmente, trato de comunicar a poesía, que compartila cun grupo Uriol, que son dous músicos e un mesmo. Hoxe veñeu soa e xa que logo vou falar da miña poesía e vou tratar de comunicarvos a miña poesía, porque co grupo fago a outros autores tamén. A poesía é seguramente podemos dicir que é tamén un medio de coñecemento diferente absolutamente a calquera outro, como poidan a calquera outra ciencia, non? Ciencia da materia, ciencia da física ou ciencia do espírito, da igual cal, é distinta porque non é descritiva de ningún modo, non? A palabra poesía, ben, xa o sabedes todos seguramente, de poiesis, que en grego significa realización. Entón, a poesía o que trata é de resucitar unha emoción vivida. Resucitala creando xa outra. Deste modo, eu creo que profundizamos en nos mesmos e creo que tamén evoluímos. Sabendo que a poesía de todos, como dicía o poeta arxentino Roque Dalto,
E de todos porque ven de todos. O poeta non fai máis que apreixar algo, apreender algo e pasalo por sí, pero daquelo que todos nos dades. Falaban antes da cultura popular, da cultura mariñeira, da cultura labrega. As palabras que hoxe dicimos veñen medradas, veñen entrañadas, encarnadas, en xente que viviu profundamente porque loitou por sobrevivir e, sobre todo, tróixonos toda a cultura de sentimentos. Efectivamente, como dixo o anterior ponente, o amor, por exemplo, é un producto cultural. Sentimentos son produtos culturais que, sen embargo, son fundamentais para sobrevivir, xa que logo necesarios. E xa necesarios, se me fai tamén rematar, porque creo que xa abondo demasiado. Así que logo recitarei algúns poemas dun libro meu titulado A frecha azul do teixo, que é un poema de amor filial e de ausencia, porque foi escrito como dó, como elaboración literaria, como elaboración poética do dó á morte de miña nai. Para despois seguir con algúns poemas de Aluce e as súas cicatrices, que é un poema que intenta rescatar de algún modo aquela luz da infancia. E, para por último, recitar algúns poemas feitos para a obra de Alfonso dunha última exposición que fixo, Serén, na Coruña, unha exposición que reflexiona sobre ese momento actual do ser humano frente ao que se lle ven en riba, frente ao que ten entre mans, frente ao seu presente, e tamén outros poemas inéditos que teñen que ver con esta especie de labirinto no que nos atopamos. Todo presente, creo, é un labirinto. Pero a min asómbrame ás veces ver na televisión eses seres humanos, non me asombra, dóeme profundamente, ver eses seres humanos refugiados, eses homens e mulleres e nenos que levan toda a casa ao lombo fuxindo das súas casas porque hai alguén, algunhas multinacionais tantas veces, que buscan a guerra, que buscan os conflictos para que estas xentes tiñan que abandonar o seu lugar. Formas infames sempre da explotación humana. Aquí empezamos.